Bos días a todos, grazas pola súa atención. Vimos de manter unha nova reunión do Consello da Xunta e, como ven sendo habitual, vamos a prescindir da información de outros asuntos. Centraremos a información en todos aqueles que afecten lóxicamente a pandemia. Por suposto que terán toda a información de outros asuntos aprobados polo Consello da Xunta a través das notas da Secretaría Xeral de Comunicación. Darelles agora conta dos temas relativos á resposta ante a pandemia que por sétima semana consecutiva leva centrado o Consello da Xunta estos venres de cada semana. No ámbito económico, como xa fixemos a pasada semana coas obras, decidimos continuar coa tramitación do 100% dos contratos de servizo e de suministros que estaban en execución. Falamos de 1.100 contratos que continúan por un importe de 413 millóns de euros co obxectivo, lóxicamente, de intentar que a economía non se resinta máis do que lamentablemente se vai a resentir. No eido sanitario volvemos a aprobar outra contratación por emerxencia por un importe total de 3,4 millóns de euros relativos a material sanitario. En tercer lugar, vimos de coñecer os detalles do estudo epidemiolóxico que vamos a lanzar a finales de este mesmo mes de abril. Vamos a intentar coñecer cal é a situación e o desenvolvemento da pandemia facendo unha mostra moi importante de poboación galega. Levaremos a cabo unha primeira fase no que vamos a facer 51.000 test en 51.000 galegos e galegas. E finalizada esta primeira mostra, as 4 semanas da súa finalización, volveremos a facer test aproximadamente a outros 50.000, 51.000 galegos e galegas ata totalizar unha mostra epidemiolóxica de máis de 100.000 galegos e galegas. É dicir, vamos a facer probablemente a mostra epidemiolóxica máis potente que nunca se fixo no ámbito sanitario. Vamos a seguir os criterios, por suposto, no que se refire á elaboración da mostra do Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde e vamos a intentar facer unha foto de estimación da poboación en Galicia que resulta inmunizada e, en consecuencia, da población que non resulta inmunizada, que será a diferencia da anterior. Como ven sendo habitual, empezamos o Consello da Xunta dándolle todos os datos asistenciais, tanto do Servicio Galego de Saúde como das residencias da terceira idade e tamén das residencias de discapacidade a data das 21 horas do día de onte. Neste momento temos en UCI 117 pacientes, seguimos baixamos o 4,88% nas últimas 24 horas. 117 pacientes, o que supón o 1,9%. En hospitalización, 642 pacientes, o que supón unha baixada do 5,31%, 36 pacientes menos dos que tiñamos fai 24 horas. En o que se refire a pacientes en domicilio, 5.478 pacientes en domicilio, 87,8% do total dos pacientes con coronavirus. Seguimos, pois, a línea descendente no que se refire ao impacto da pandemia, tanto nas unidades de cuidados intensivos como nas plantas de hospitalización de hospitais, como no incremento de número de pacientes que están en domicilio como consecuencia de que a súa sintomatoloxía é unha sintomatoloxía ou ausente ou leve. No que se refire ao número de falecidos. Neste momento, os falecidos ás 21 horas do día de onte nos hospitais do Servicio Galego de Saúde eran 320, os que hai que sumarlle 9 que faleceron dende as 21 horas de onte ata as 13 horas de hoxe, máis 95 en residencias, o que totaliza un total de 424 falecidos en Galicia. O noso pésame, como é lóxico e obrigado e sentido, a todas estas familias que están a perder os seus
parentes e que nas últimas horas se incrementaron 10 no día de onte e 9 no día de hoxe. Estos son os datos globais en tempo real que posuímos na comunidade autónoma. Hai outros datos que poden ser de interese, como por exemplo o número de tests que levamos feitos en Galicia, 57.400 tests, e tamén as boas novas, tiñamos 808 sanitarios contagiados co virus da pandemia. Neste momento xa están dados de alta 414. Por lo tanto, o número de sanitarios contagiados pola pandemia descendeu a 494. A eles tamén o noso agradecemento e o noso testemunho. E por último, como ven sendo habitual, intentamos dar algúns datos para contextualizar a pandemia dentro de España. A tasa de letalidade por comunidades autónomas, que como ustedes saben é o número de falecidos por número de contagiados. Galicia sigue situándose cos datos máis menos negros. Melilla, Ceuta e Galicia son os tres territorios donde o número de falecidos por número de contagiados ten unha menor incidencia. En Galicia o 3,99%, en España 3 veces máis, o 10,36%. En lo que se refire ao número de fallecidos en función do número de ingresados, somos o terceiro territorio de España con menor número de fallecidos por ingresados, xunto con Melilla, Asturias. Galicia o 12,6%, España o 26,18%. É dicir, España máis do dobre de fallecidos polo número de ingresados que a comunidade autónoma. Seguimos, pois, consolidando a tendencia, a contención da pandemia que mantivemos nos últimos días e por iso confirmamos que o Comité Clínico celebrado o pasado martes, de acordo co anuncio que fixemos o pasado mércores, hoxe estamos a venres, se sigue confirmando a disminución da ocupación das unidades de cuidados intensivos e tamén a disminución da ocupación de hospitalización, e a porcentaxe de contagio sigue baixando en Galicia con respecto aos días anteriores e tamén por debaixo da media nacional. Algunos asuntos que teñen unha referencia directa ou indirecta coa pandemia. O primeiro deles é un convenio que aprobamos coa Asociación de Protección e Defensa dos Animais, que xestionan os centros de animais abandonados, os centros de recollida dos animais abandonados. Concretamente, facemos un convenio con 15 entidades protectoras que se ocupan a súa vez de outras tantas instalacións de acollida. Se trata de suministrarlle alimentos a estos animais que protexen e acollen estas 15 asociacións. O contrato será por un período mínimo de un mes e a distribución será de forma proporcional ao número de animais que acollen cada unha destas 15 asociacións de protección e defensa de animais en Galicia. Falamos de PEMES e de autónomos. Como saben, activamos unha liña específica para PEMES e autónomos de ata 250 millóns de euros para préstamos entre 3.000 e 200.000 euros. Se trata de préstamos durante 4 anos, un ano de carencia e todos os xuros, é dicir, os tipos de interese, son financiados pola Xunta de Galicia. Pois ben, nestos momentos xa temos concedidos préstamos a 1.429 autónomos, os que lle prestamos por un valor de 106 millóns de euros, é dicir, unha media de 74.000 euros por autónomo ou pequena e mediana empresa, as 1.429 primeiras. Destaca o comercio por xunto e retallista co 321 solicitudes, é dicir, o 22,4%. Despois o 11,8% son autónomos e PEMES con servicios de comidas e bebidas, normalmente restaurantes, bares, etc. No ámbito da construción son 105 solicitudes, co 7,3% total do conxunto, e no que se refire ao transporte terrestre é o 4,6% dos 2.429 autónomos. Seguimos recibindo solicitudes
pero xa hai 106 millóns de euros mobilizados en préstamos dentro dos programas da Xunta de Galicia e co Goberno de España aparte, por lo tanto, 106 millóns de euros mobilizados con cargo ao presuposto da comunidade autónoma. En relación cos servizos de suministros, seguimos intentando que a economía non se pare, ou polo menos que non se pare de forma completa en algúns sectores, e a tal efecto a Xunta de Galicia acaba de adoptar a decisión de reactivar 1.100 contratos de provisionamento e de suministro en favor dos servicios públicos galegos por un importe de 403 millóns de euros. Continuarán o 100% dos procedementos que xa estaban en execución antes da declaración do estado de alarma, que son 675 contratos, e agora tomamos a decisión de seguir licitando e adxudicando a 434 contratos novos, o que totalizan os 1.100 contratos os que referíamos con 413 millóns de euros. Semana pasada, como recordarán, activábamos tamén os contratos de obra, total 508 obras financiadas pola Xunta de Galicia por un valor de 300 millóns de euros. Hoxe lle toca o turno a estos 413 millóns de euros de contratos de suministros e aprovisionamento. O Consello considerou hoxe, polo tanto, que todos os procedementos que estaban en execución prosigan, máis os procedementos que estaban pendientes de licitación se podan licitar. As mesas de contratación. As mesas de contratación poderán celebrarse as súas reunións a distancia, empregando os medios electrónicos, garanten a identidade dos membros da mesa, asistentes, tamén garanten o contido das súas manifestacións de toda a sesión, a interactividade e a intercomunicación entre os membros da mesa en tempo real, así como a disponibilidade de medios durante a sesión. No caso de actuacións das mesas de contratación que deban de realizarse en acto público, se proporcionará acceso virtual o correspondiente acto público a aquelas empresas, a aquelas persoas interesadas no propio contrato, na propia adxudicación de contrato, que así o solicite. Estamos falando, pois, de contratos de suministros, de vehículos da Xunta de Galicia, de material para servicios de emerxencia, de mobiliario, por exemplo, para os centros escolares, que seguiremos mellorando no próximo curso, produtos de alimentación para centros prestadores de servicios sociais, material de extinción de incendios, servicio de helicópteros, de lumes forestais, mantemento de edificios, limpeza, vigilancia, contratos de redacción de proxectos, de obra ou asistencias técnicas, en definitiva, inyectar 413 millóns en suministros que xunto cos 300 que xa inyectamos en obras totalizan unha cuantía bastante potente para as 5.000 empresas autónomos que traballan a cotío anualmente coa Xunta de Galicia. Na páxina educativa, vamos a seguir facilitando o seguimento do curso escolar dentro dos fogares galegos nas mellores condicións posibles. Ao principio deste mes entregamos 997 ordenadores persoais, xunto con equipos de conexión á rede, nun total de 333 centros escolares de toda Galicia. Estos os distribuímos nas familias, lóxicamente, con menos recursos e con máis fillos. En concreto, o 70% foron alumnos de ESO, o 20% de bacharelato, o 7% de formación profesional e o 3% de alumnados de ensinanzas de adultos. No relativo ao novo servicio de videoconferencias para profesorado e alumnado, na primeira semana de uso se produciron 45.000 reunións virtuais nas que participaron máis de 135.000 docentes e alumnos. No que respecta á aplicación Avalar Móvil, máis de 250.000 familias accederon a esta aplicación e do mesmo xeito puxemos a disposición da comunidade educativa espazos de servicios digitais educativos no que xa están disponibles varios vídeos videotutoriais sobre o uso dos servicios disponibles. Concretamente se fixeron 35.000 visualizacións nestos 15 días que levan disponibles os videotutoriais. Hoxe, como decía, volvemos a poñer a disposición 1.750 ordenadores personais cos seus kits de conexión en favor de 1.750 familias.
unidas aos que xa puxemos nas últimas semanas. Estamos durante semanas de pandemia entregando 2.750 ordenadores persoais máis os kits de conexión a 2.750 familias, que se suman os 27.000 ordenadores que xa tiñan familias de acordo co programa da Xunta de Galicia de facilitar ordenadores personais paulatinamente ás familias galegas. Por lo tanto, en Galicia hoxe hai 30.000 familias que están seguindo as clases non presenciais a través de ordenadores financiados con fondos públicos. Hai moitísimas outras familias que os seus pais, as súas nais, lle compran ordenadores aos seus fillos e que tamén poden seguir, por suposto, conectados. Do que se trata destos 2.750 ordenadores novos é para as familias con menos recursos, incluso familias con dificultades de conectividade, poder ofertar estos ordenadores en plena pandemia. Vamos a seguir traballando, vamos a seguir disminuindo as dificultades da fenda tecnolóxica. A maioría da fenda tecnolóxica é por problemas de cobertura en algunhas zonas moi difíciles de cubrir nun territorio tan disperso e con 34.000 núcleos de población como temos en Galicia, o 50% do total de núcleos de España. Como lles decía, seguimos comprando para facer fronte á pandemia. 3,4 millóns de euros autorizamos contratación polo trámite de urxencia de diversos materiais de protección destinados a profesionais sanitarios. Vostedes os recordarán: batas de protección, máscaras respiratorias, máscaras quirúrxicas, solucións hidroalcohólicas para desinfectantes de mans, etc. Hoxe traemos ao Consello outros 3,4 millóns de euros de contratación urxente, onde decidimos mercar unhas 700.000 mascarillas entre as cirúrxicas e as respiratorias, uns 80.000 litros de desinfectante de mans ou de superficies e tamén 66.500 test rápidos de doble banda, que son os test rápidos máis fiables do mercado. Seguimos, por conseguinte, abastecéndonos de test, porque o noso obxectivo sigue sendo facer o maior número de test, en primeiro lugar, por suposto, as persoas que están en contactos cos pacientes, xa sexan nos servicios de urxencia como nas plantas hospitalarias e, por suposto, nas UCIs, e tamén as persoas que están en contactos con positivos nas residencias da terceira idade e nos centros de discapacidade. Esta é a cuarta compra de material e temos, como digo, pois material cada vez un pouco mellor para facer fronte ás demandas de material que seguimos tendo, lóxicamente, mentras haxa pandemia e, sobre todo, mentras haxa persoas contagiadas, seguiremos necesitando este material de forma intensa. E, por último, quixera informarlles de un acordo que levamos tempo traballando, sin ninguna dúbida. Vamos a facer o estudio epidemiolóxico máis grande que fixemos en Galicia, polo menos dende que temos recordo. Vamos a testar 100.000 galegos e galegas si son ou non portadores do virus COVID-19. O obxectivo é coñecer coa maior profundidade posible como está de inmunizada a población de Galicia. E por eso adoptamos unha decisión de un enorme alcance, que é facer 100.000 test nas próximas semanas. Empezamos coa primeira oleada, 51.000 test que empezaremos a finais da próxima semana. Exactamente 50.925 persoas, e unha vez finalizada esta primeira oleada de algo máis de 50.000, casi 51.000, volveremos cunha segunda oleada ás 4 semanas de finalización a primeira, co cual estaremos aproximadamente con 101.000 galegos ou galegas testados nos próximos meses. O Instituto Galego de Estadística é o que está determinando o tamaño da mostra e os resultados tentan ser representativos por comarcas e, por suposto, polas 7 cidades galegas. A poboación obxecto de investigación son as persoas con tarxeta sanitaria do Servicio Galego de Saúde. Entre elas se elixirán aleatoriamente os participantes no estudo por sexo,
por idade, por grandes concellos e por áreas territoriais. O Sergas se encargará da realización de cada un dos test e da recollida da información. E o Instituto Galego de Estatística enviará o listado de persoas seleccionadas a cada área sanitaria. A logística concreta, cada centro de saúde se vai a darlle unha poboación concreta, que é a que ten que testar, e dende o centro de saúde se contactará telefónicamente con cada unha das persoas que van a ser obxeto de test. As persoas que entren no estudio se lle dará cita para que acudan ao seu centro de saúde para tomarlle a mostra mediante unha pequena punción capilar nun dedo. Nun espazo de 15-20 minutos vamos a ter xa o resultado do test. Dende o centro de saúde se notificará nun prazo máximo de 48 horas o resultado do test a cada unha das persoas que acudan ao centro de saúde para realizar a proba. Como digo, son a mostra máis grande que nunca fixemos no Sergas desde o punto de vista de mostra epidemiolóxica, e o estudio vamos a poñerlo en marcha, como dicía, na última semana de abril, por lo tanto, dentro de uns días, e, en definitiva, toda a ciudadanía galega se vai a ver, pois, polo menos, unha mostra importantísima, vamos a ter unha idea da porcentaxe de persoas inmunizadas, da porcentaxe de persoas que non tuveron contacto co virus, en consecuencia, ter unha orden de magnitude que nos vai a servir, en primer lugar, para saber cal é a situación do virus en Galicia e, en segundo lugar, para tomar decisións no ámbito económico e no ámbito social nos próximos días. A mostra está a disposición de todos vostedes por darlle algúns datos de as poblacións máis concurridas. A cidade de Ferrol faremos 2.600 mostras, na cidade da Coruña 5.800 mostras, na cidade de Santiago 2.750 persoas van a ser chamadas para facer a mostra, en Lugo outras 2.750 persoas, na cidade de Ourense 3.400 persoas se faremos o test, na cidade de Pontevedra 2.700 persoas e na cidade de Vigo 6.800 persoas. Estos son as mostras que nos refire ao Instituto Galego de Estatística por ser as mostras máis representativas para o conxunto da población. Estas son as cidades e o conxunto da población pois chega casi ás 51.000 persoas que van a ser testadas a partir dos próximos días, sempre na próxima semana. Pensamos que esta mostra é necesario facela porque é necesario planificar as medidas de normalización á vida máis normal que coñecíamos e tamén ter información para estar preparados ante posibles rebrotes, porque evidentemente, de momento, mentre non haxa unha vacina eficaz, os rebrotes son un risco que existe, e mentres non haxa tampouco fármacos de tratamento contundentes e eficaces na inmensa maioría dos casos, pois é evidente que estamos ante unha situación de un risco sanitario notable. Estas son as consideracións. Quero anunciarlles que esta mostra de 100.000 é perfectamente compatible coa mostra que fa o Goberno Central. Descoñecemos cales son os contidos desa mostra, polo menos de momento non os temos. Se fala de que pode haber 4.000 persoas testadas de acordo coa mostra do Goberno Central. Galicia vai a facer 100.000, pois sumaríamos as 4.000 ás 100.000 e teríamos unha mostra superior e, polo tanto, con maior flexibilidade. Se alguén non quere participar, anticipamos que é completamente voluntario. Se non quere participar, serán sustituídos por persoas nunha listaxe de sustitutos que teremos no mesmo centro de saúde. Os test que vamos a utilizar, como dixen, creo recordar fai uns días, son os test que nos facilitou o Goberno, os chamados test de anticuerpos completos, dado que entendíamos que esos test non eran definitorios para o diagnóstico,
pero sí son suficientemente utilizables para mostras epidemiolóxicas. Para iso utilizamos os test, non para diagnóstico directo dos pacientes, senón para mostras epidemiolóxicas da población. Que pasa se sae aleatoriamente alguén que xa tivo test positivos? Pois, neste caso, se alguén tivo test positivos, queda incluído no estudo, pero non será preciso facer unha proba de novo. Temos 50.000 testados xa neste momento. Durante estes últimos días fomos testando, lóxicamente, sabemos que hai positivos, evidentemente, pois non é necesario, como é lóxico, facer a proba de novo. E que pasa se sae positivo, esta persona non sabía que era positivo? No caso de dar positivo, o médico do centro de saúde se porá en contacto co paciente para darlle o resultado, tanto sexa positivo ou negativo, e no caso de que sexa positivo se actuará según criterio clínico e, seguindo os protocolos, se fará outra proba definitoria que é a conocida a PCR. Por lo tanto, isto se vai a facer de forma continuada. Como estos test son unos test que teñen un valor epidemiolóxico, se alguén sale positivo é necesario cruzalo con un test posterior PCR. Pero tamén advertimos, no caso de que con estos test alguén salga positivo, automáticamente lle pediremos que se aílle no seu domicilio. Si ten sintomatoloxía, evidentemente será evacuado ao hospital. Digo que se aílle no seu domicilio e lle faremos a proba definitiva, o PCR, e en función da proba definitiva seguirá o aillamento, no caso de que sexa un positivo confirmado, ou no caso de que sexa un falso positivo, pois entón o aillamento quedará sin efecto. Isto é todo o que lles queríamos trasladar, e dicirlles que vamos a seguir traballando, vamos a seguir establecendo estrategias, non só orientadas á prevención da enfermedade, senón a súa detención precoz. Se trata de estar mellor preparados, e ao longo desta semana temos constatado que, como decía, se consolidou a tendencia a contención do virus, é dicir, cada afectado contaxia a menos de unha persoa, que iso era, digamos, unha das cousas que buscábamos. Sin duda, isto foi grazas aos esforzos de todos os galegos, de todos os homens e mulleres que están confinados nas súas casas, tamén dos mozos, e, por suposto, tamén dos nenos. E agora que se empeza a estudiar xa as medidas de escalamento, é preciso non baixar a guarda. Volvemos a reiterar, hai países europeos como Francia, outros países do norte, países europeos como Alemanha, Francia e outros países do norte de Europa que teñen xa unha previsión de escalamento. España todavía non, pero se estemos en unha circunstancia ou en outra, temos que non baixar a guarda para evitar rebrotes. O máis importante é o estudio epidemiolóxico que vamos a lanzar agora de forma inmediata, e tamén o máis importante é seguir coa responsabilidade dos cidadáns. E por iso, como os cidadáns galegos se están cuidando, somos capaces de conter a pandemia. Se nos seguimos cuidando, seguiremos sendo capaces de que queden menos días para volver á nova normalidade que viviremos unha vez que se desactive o estado de alarma e unha vez que se vaya graduando o estado de emerxencia sanitaria. Mais nada, moitas grazas, quedo a disposición dos medios de comunicación. Sí, boas tardes. Ciencia, as 3 universidades galegas ofreceronse a aumentar a capacidade de diagnóstico a través das probas PCR. Por que non se lles deu resposta? Oxalá pudéramos dar resposta aos aparatos que temos instalados en algúns lugares e tuviéramos test suficientes. Non se lle deu resposta porque non temos test suficientes de PCR. Os test que temos son suficientes as máquinas de diagnóstico que temos nos hospitais de Galicia. Se tuviéramos máis test, poderíamos facer máis PCRs. É dicir, a capacidade das máquinas de PCR instaladas no Servicio Galego de Saúde son suficientes para os test que temos. Incluso teríamos máis capacidades para seguir facendo test de PCR, porque as máquinas non as estamos utilizando as 24 horas do día. Onte tive en ocasión de comprobar como funciona unha das 7 máquinas máis importantes de PCR que hai en España.
situada no laboratorio de microbioloxía do Complexo Hospitalario Público de Vigo, concretamente no Hospital do Meixoeiro, e aí podíamos comprobar que seríamos capaces de facer máis probas PCR si tuviéramos todos os test que necesitaríamos. Por conseguinte, agradecemos ese ofrecemento das universidades, pero o certo é verdade é que non temos capacidade de abastecemento a todos os PCRs do Servicio Galego de Saúde, máis outros PCRs que pode haber en laboratorios universitarios ou en outro tipo de laboratorios. O problema son os test, non as máquinas PCR. Sí, sobre las pruebas, el estudio epidemiológico, 4 Televisión pregunta si se hará a domicilio o los seleccionados podrán desplazarse en coche al estilo del COVID Auto. Sí, todas aquellas personas que tengan movilidad se desplazarán en coche al centro de salud, y aquellas personas que resulten elegidas en la muestra que no tengan movilidad, nos desplazaremos a domicilio para que el hecho de estar confinados por razones de salud no impida el derecho a ese test. Por tanto, utilizaremos los dos mecanismos, tanto el desplazamiento en coche al centro de salud como el desplazamiento de los sanitarios al domicilio en el caso de que no puedan salir de sus casas. Antena 3 Noticias, ¿cree que se dan las condiciones para alcanzar un acuerdo para la creación de una mesa para la reconstrucción como propone el Gobierno? Pero nosotros lo único que estamos observando es que llevamos hablando de algo que desconocemos. No tenemos ningún conocimiento de lo que está proponiendo el Gobierno. En mi opinión, al menos que yo sepa, el Gobierno no está proponiendo nada. El Gobierno lo que está proponiendo es a ver si hay reuniones para... No sabemos muy bien para qué, porque desconocemos ni el alcance de lo que pretende el Gobierno, ni el contenido de lo que pretende el Gobierno, y por supuesto desconocemos ningún documento sobre el que reflexionar o sobre el que aportar. Lo único que conocemos es que los socios parlamentarios del Gobierno no quieren ningún pacto. Lo que pretenden, dicen ellos, primero es acordar con la Comunidad de Cataluña o la Comunidad del País Vasco. Estos son lo que proponen los socios independentistas del Gobierno. Lo que proponen los socios que forman parte del Gobierno es cuestiones contradictorias entre una parte y la otra, y lo que propone el Gobierno Comunidad lo desconocemos porque no hay ninguna propuesta concreta encima de la mesa. Y lo que en este momento es urgente es gestionar la pandemia, y es gestionar la información fiable, es gestionar los test que necesitamos para seguir trabajando, así como tener una previsión de desconfinamiento gradual y una previsión de actividad económica, como están haciendo nuestros socios europeos, como está haciendo Alemania, como está haciendo Francia o como están haciendo otros países de la Unión Europea. Creo que esto es lo urgente. Seguro que después de esto se pueden hablar de algunas cosas, pero lo que no sabemos es ni siquiera de lo que quiere hablar el Gobierno, porque no tenemos ninguna propuesta encima de la mesa de la que hablar. Informativos Telecinco, ¿cómo está haciendo Galicia el recuento de fallecidos? ¿Pasan a Sanidad los datos de fallecidos en hospitales, residencias y domicilios solo con test realizado? Nosotros estamos haciendo el recuento de fallecidos como se debe de hacer, con respeto. En primer lugar, a los fallecidos. En segundo lugar, a sus familias. Y en tercer lugar, al sistema de información que ha previsto el Gobierno de España. Es verdad que no siempre de una forma, en mi opinión, correcta, porque ha tardado semanas en pedir los datos de fallecidos en residencias, pero nosotros estamos haciendo el recuento en tiempo real. A los medios de comunicación en Galicia les damos el número de fallecidos cada día, ya sea en hospitales o en residencias. Esto es lo que estamos haciendo porque nos parece que es nuestra obligación, por respeto a los fallecidos, insisto, y por respeto a sus familiares. Y así lo hemos venido haciendo. El Ministerio hace algunas semanas, dictó un protocolo de cómo debemos de comunicar el número de fallecidos en residencia, y lo estamos implementando ese protocolo y trasladando al Ministerio el número de fallecidos por residencia. Y volvemos otra vez, porque este asunto lamentablemente está perjudicando a la credibilidad de las instituciones. Volvemos otra vez a pedir que se hagan públicos los datos del Ministerio en relación con los fallecidos
en el conjunto de hospitales y en el conjunto de residencias de nuestro país. Nos estamos enterando por la prensa, que supongo tienen fuentes de información fiables, y hoy veíamos en la prensa gallega, concretamente en La Voz de Galicia, que Galicia, el número de fallecidos en función del número de personas que viven en residencias es del 0,85%, los que fallecen por COVID. Estaríamos en este caso, de acuerdo con este periódico, como la quinta comunidad autónoma con menor mortalidad por coronavirus en el ámbito de las residencias. El otro día veíamos otra agencia, concretamente creo recordar que era Europa Press, que también daba información que nos pareció relativamente fiable, básicamente fiable, porque lo que contrastamos era fiable, y pues Galicia estaba de la comunidad autónoma número 10 en el caso de más fallecidos de usuarios de residencias, que en Galicia hay 10 comunidades autónomas donde han fallecido más. Pero en todo caso, lo que sería bueno, insisto, es cumplir los datos y dar los datos. Si al final, lamentablemente, esto es lo mínimo que podemos hacer, informar del número de fallecidos por COVID en hospitales o en residencias de tercera edad o en residencias de discapacidad. Sobre este asunto, Europa Press dice que el PSDG pide que la Xunta aclare la cifra de fallecidos en residencias sin pruebas de COVID-19. Se refiere y pregunta si la Xunta tiene estos datos. Y en esa misma línea, Faro de Vigo también preguntaba si tienen el dato de personas que han fallecido con síntomas, pero no se les llegó a hacer la prueba. Bueno, é evidente que hai políticos que a única responsabilidade que teñen nesta pandemia é opinar. Opinar ou facer comentarios, eu creo que se debería ser un pouco máis responsable nunha pandemia de facer comentarios ao respecto. Probablemente non haxa ningunha comunidade, ou se hai, será similar a Galicia, que dera os datos de maneira máis transparente todos os días. E máis, dábamos datos de residencia, de fallecidos en residencia, antes de que fora obrigatorio de acordo co protocolo do Ministerio de Sanidade. Non esperamos a terceira semana da pandemia para dar os datos das residencias, que é cando se exixiu por parte do protocolo do Ministerio de Sanidade para toda España. Estuvemos 3 semanas no conxunto de España sin dar datos de fallecidos por residencias, non era obligatorio. Sin embargo, Galicia os estuvo dando. Por tanto, escoitar algún responsable político que durante 3 semanas nin se preocupou polos datos de fallecidos en residencias, si o número de persoas que falecen nas residencias en Galicia é cando menos unha irresponsabilidade o suficientemente intensa que me imagino que a xente se está dando conta perfectamente. E é evidente que non todas as persoas que falecen nunha residencia falecen por coronavirus. Imagínese que ata o mes de febreiro, que empezaron a haber os primeiros casos de morte, non falecera nadie nunha residencia de terceira idade. Claro que hai moitas máis persoas que falecen nas residencias por patoloxías distintas ao coronavirus, e iso é o que se está producindo con normalidade nas residencias galegas e no conxunto de todas as residencias españolas e europeas. E, en consecuencia, creo que hai que ser respetuoso ao respecto. Nos facemos todo o esforzo. Temos o 40% de usuarios nas residencias con test, queremos chegar ao 100%, e temos unos 50.000 test realizados na comunidade autónoma o conxunto da población. Me someto a calquera comparación con outras comunidades autónomas. E ningún test dos que mandou o goberno vale para facer un diagnóstico fiable, xa sexa nunha residencia ou nun hospital. De feito, os test que nos mandou o goberno os vamos a facer para facer unha enquisa epidemiolóxica, porque non teñen resultado definitivo, tanto si dan negativo como si dan positivo. Por conseguinte, reitero, creo que non é bo sempre crear unha confusión. Hai persoas que morren en residencias por causas de enfermedades que xa tiñan, outras que morren como consecuencia do COVID. Cando morren como consecuencia do COVID o trasladamos, e cando temos test intentamos testear de forma intensa as residencias, sobre todo as residencias que teñen máis prevalencia de persoas con positivo, é dicir, con persoas que están confirmadas que teñen o virus activo.
Radio Televisión de Galicia como e cando vai ser o remate do curso escolar en Galicia. Había outra cuestión sobre isto que era si cree que é necesario establecer un número máximo de asignaturas suspendidas como límite para que os alumnos poidan pasar de curso. Bueno, estamos tamén vendo pois unha situación de escape por parte das competencias que ten cada quen. O goberno central, e todos os gobernos centrais, teñen competencia exclusiva para decidir canto dura un curso escolar, si se interrumpe un curso escolar e si se volve a reenganchar un curso escolar. As comunidades autónomas non podemos tomar estas decisións. É competencia exclusiva do goberno central. E está eludindo esta competencia. Está eludindo esta competencia para establecer as condicións as condicións de promoción a pasar de curso, é dicir, a unha titulación. Non se dá. Non se dice. Agora ben, nesta circunstancia, pois, con esta confusión que está xurdindo como consecuencia de que non se quere facer e executar a responsabilidade que ten cada quen, pois nós estamos pedindo ao goberno cuestións que nos aclaren. O goberno dice que vai a regular por unha orde que todavía non publicou a súa decisión en relación co curso escolar. O que ya estamos dicindo ao goberno é que nos diga exactamente con cantas, con un número de materias suspensas se pode pasar de un curso a outro. Porque no caso de que non o diga e que cada comunidade autónoma faga o que queira, sería un resultado caótico. A LOMCE dice claramente que non se poden pasar con máis de 2 asignaturas suspensas. Entendemos que eso é o correcto, porque a LOMCE está en vigor. Por conseguinte, sería fundamental que as alegacións que presentou a Xunta de Galicia sexan respondidas nesa orden que dicen que van a publicar de forma inmediata. Temos que establecer un marco normativo que garante a igualdade de todo o alumnado en Galicia e en España. Lamentablemente, pois, o Ministerio non quere exercer a súa competencia, crea un estado de bastante confusión. O certo é verdade é que nós vamos a intentar manternos nas liñas que dicte o Ministerio unha vez que coñecemos o contido e alcance da orde que vai a publicar. Para que? Pois simplemente para crear menos confusión, para crear menos tensións nas familias e para crear tamén menos confusión no corpo educativo, nos docentes. Eu lamento esta situación, pero a situación que temos en España é dunha indefinición bastante poderosa. Galicia apelou a que, se é posible, se retome, polo menos nas últimas semanas, o curso escolar presencial nas aulas. Si a situación epidemiolóxica o permite, nos parece que sería bo para reencontrarse os alumnos e para reencontrarse os profesores e para despedirse cando empece o período estival. Agora, eso está, desde logo, contextualizado por 2 requisitos. Primeiro, pola requisito epidemiolóxico, é dicir, pola seguridade de retomar as clases nas aulas, e segundo, por unha decisión do Goberno Central, que é unha decisión irrevocable e indelegable do Goberno de España. Vamos a ver si somos capaces, unha vez que coñezamos a orden do Ministerio, que dice que se vai a publicar, vamos a ver si somos capaces de poñer un pouco de luces nesta marea da confusión. Volvo a reiterar, nós discrepamos de moitas das cousas que adotou o Ministerio, pero vamos a acatar a decisión final por unha cuestión de coherencia. Discrepamos porque o Ministerio non quere exercer as súas competencias. Porque o Ministerio non quere dicir con cantas asignaturas se pode pasar ou non se poden pasar. Porque o Ministerio se move nun momento de indefinición, de fixar criterios claros e iguales para todo o territorio de España, pero nos vamos a acatar precisamente polo mesmo sentido. Se o que queremos é non romper a igualdade, canto maior confluencia nos criterios en que sexen difusos e incompletos do Ministerio, nos parece que preservamos dunha forma máis clara a igualdade de todos os alumnos en Galicia e de Galicia co resto de España.
Sí, bueno, xusto ao fío desto a Cadena Ser preguntaba que, sendo tan crítica coa orde do Ministerio, porque a Xunta aí va a aplicar e non iba a facer como outras comunidades que se desmarcaban do acordo. Entendo que era isto último que respondeu. Porque, en primeiro lugar, volvo a reiterar que non conozco a ninguna comunidade que non sexa crítica coas instruccións do Ministerio. En segundo lugar, as instruccións do Ministerio aínda non están escritas. Quedou de publicarse unha orde que, polo menos a 1 da tarde, descoñecíamos. E, en terceiro lugar, fixemos alegacións no día de onte. En cuarto lugar, non sabemos que parte desas alegacións se van a ter en conta, pero si xa lle advertimos ao Ministerio que a solución menos mala é acatar, dado que estamos en un estado de alarma, as decisións do Goberno Central nun ámbito que é competencia do Goberno Central dictar as normas que temos que seguir o resto de comunidades autónomas. Radio Cadena Española, ¿pedirá usted al gobierno que revise también el lanzamiento de bulos que no solo afecten a la izquierda? Pero lo que es evidente es que se está produciendo en España cosas que nunca habíamos visto y que se está interviniendo en España algunas redes sociales que tampoco habíamos visto, y sin conocer cuáles son los criterios para intervenir redes sociales o sistemas de comunicación. Todo esto en base a ese estado de alarma y en base a esas competencias exorbitantes que se ha dado el gobierno para sí, estamos un poco sorprendidos de cómo en 40 años de democracia se están utilizando determinados poderes que, en mi opinión, a veces son exorbitantes o no explicados para el conjunto de los ciudadanos. Creo que los ciudadanos saben bien a qué me estoy refiriendo, porque nos afecta a cualquier usuario de un móvil en España. Es evidente que utilizar una pandemia para crear más inseguridad y para crear más miedo es indigno. Pero también no aclarar cuáles son los criterios para disminuir esos riesgos no me parece que sea lo más democrático en un estado de alarma, donde por encima del estado de alarma siempre está el derecho a la información y está la democracia en nuestro país. Nos diario, cal é o motivo polo que a Xunta non procede a intervención das residencias de DomusVi en San Lázaro, Nuestra Señora de Esperanza en Ourense e San Carlos en Celanova, malia a petición neste sentido de familiares de usuarias e de traballadores e do alto número de doentes e de mortes? O protocolo da comunidade autónoma é un protocolo pactado entre os responsables de servicios sociais e os responsables clínicos. As residencias que son integradas, é dicir, que son responsabilidade directa das autoridades sanitarias, son en función do número de positivos que existen en cada residencia, en función do número da plantilla de cada residencia e en función das condicións arquitectónicas da residencia. E con estos tres criterios se toma esa decisión. En todo caso, todas as residencias de terceira edade en Galicia están todas tuteladas pola Consellería de Sanidade. E, de feito, non só nas residencias integradas traballa personal da Consellería de Sanidade, senón que en algunhas residencias tuteladas hai médicos e enfermería que pon a Consellería de Sanidade para o control sanitario das propias residencias. Fomos a primeira comunidade autónoma de España que adoptou esta decisión, a primeira. Posteriormente, o protocolo do Ministerio de Sanidade seguiu a decisión do goberno galego de autorizar a intervención de residencias por parte das comunidades autónomas. Acabamos de adoptar en Ourense unha decisión que é habilitar un hospital, o Piñor, de unha gran residencia integrada, tutelada e xestionada directamente pola xerencia do Hospital de Ourense, con 60 e pico camas nesta primeira fase. Creo que estamos facendo todo o que está nas nosas mans nunha situación tan complexa como esta. E, de feito, os datos de falecidos en residencias avalan que Galicia está nunha situación menos mala que o resto de comunidades autónomas, de acordo cos datos, de momento extraoficiais que vamos coñecendo a través dos medios de comunicación que fan unha investigación sólida ou máis sólida que poden, dado que o Ministerio de Sanidade, de momento, polo menos, non está dando datos que fai 3 semanas que xa pediu a cada comunidade autónoma e que temos que respostar cada 2 días, ata fai pouco, e creo que a partir dun protocolo que publicaron onte, cada día. Pois ben, Galicia
vai a seguir cumplindo todos os protocolos antes ou despois de que sexan exixibles. Nós vamos a seguir informando os medios de comunicación galegos e, por suposto, o Ministerio. Praza.gal apunta que o Sergas notificou o pasado mércores a rescisión de contratos a persoal eventual de enfermería contratado para atender o coronavirus ao que se lle prorrogara e despois rectificou a decisión. A súa pregunta é se cree preciso dotar de maior estabilidade estas contratacións para evitar episodios como estes. Evidente que houve unha interpretación que non era a intencionalidade do Servicio Galego de Saúde por parte de unha ou dúas xerencias, o resto de xerencias non houve ningún incidente e, por tanto, esa rescisión de contrato foi inmediatamente anulada. Isto é o que pretendemos. Claro que queremos estabilidade para os contratos. Somos, non sei se hai outras comunidades autónomas, pero dende logo fomos a primeira comunidade autónoma que deu estabilidade a todos os médicos residentes que finalizaban a súa residencia e a toda a enfermería que finalizaba a súa residencia este ano e están todos contratados como adxuntos ou persoal de enfermería comunitaria nos centros de saúde e nos hospitais en Galicia. Vamos a seguir traballando, levamos feitos centenares de contratos para mellorar a nosa plantilla e na mentras podamos facer ofertas públicas de emprego, que é o único sistema que temos para dar estabilidade definitiva ao persoal, vamos a seguir facéndoa. Como digo, antes da pandemia queríamos sacar 5.000 prazas no ámbito sanitario como oferta pública de emprego do ano 2020. Antes da pandemia estaba claro, polo tanto, canto máis despois da pandemia. La Voz de Galicia, está xa depurada a cifra de casos activos en domicilio en Galicia? Teñen o dato de cantas persoas con síntomas de coronavirus hai en seguimento domiciliario ás que aínda non se lle fixo a proba? O seguimento domiciliario con carácter xeral está ubicado nas unidades de hospitalización a domicilio e son os médicos de hospitalización a domicilio os que piden a proba de test en función da sintomatoloxía do paciente. Hai pacientes sin sintomatoloxía que non teñen preferencia, outros pacientes con sintomatoloxía que, por suposto, teñen preferencia, sin ninguna dúbida. E son os médicos de atención hospitalaria a domicilio os que toman esa decisión. Despois hai outros lugares onde son os médicos de primaria os que toman a decisión en función de se o médico de primaria o que visita domicilio. O protocolo de test é exactamente igual para toda Galicia. Os que presenten sintomatoloxía son aillados e se lles pide inmediatamente o test. Os que non presentan sintomatoloxía son aillados e non teñen preferencia nos test, dado que os test, lóxicamente, teñen que ter prioridade para aquelas persoas que teñen sintomatoloxía clara polo virus. O número de test realizados en Galicia creo que os acabo de referir. Estamos falando de 50.000 test realizados na comunidade autónoma e o único límite, me parece importante, o único límite que temos para facer o test é o número de test disponibles en Galicia. Cantos máis test, máis probas. Estamos ahora autorizando a compra de 64.000 test de doble banda, que xunto coas PCR son os mellores. Recibimos test de PCR todas as noites e intentamos cos laboratorios que producen test de PCR presionar para que manden a Galicia cantos máis mellor. Un dos grandes laboratorios de PCR norteamericano ten que deixar o 50% da súa produción nos Estados Unidos de Norteamérica e o 50% restante para o resto do mundo. E, sin embargo, en Galicia nunca nos fallou un mínimo de PCRs que podemos utilizar todos os días. Se en vez de estar facendo 1.800, 1.900, 1.500 probas de PCR, pudiéramos facer 4.000, se tuviéramos 4.000 test de PCR diarios, faríamos 4.000 test de PCR diarios. De feito, os 30.000 test, os primeiros 30.000 test de doble banda que conseguimos, xa os estamos implementando no personal sanitario, no persoal das residencias e nos internos das residencias, que é a nosa prioridade. Pero reitero, en domicilio, se hai sintomatoloxía, o protocolo exixe que o médico solicite o test ao hospital de referencia para que se vaya a ese domicilio e se poda facer o test de extracción e posterior o test diagnóstico. Si Galicia Confidencial fai referencia precisamente a esa adquisición de máis test e máis material e di que hai colectivos sanitarios que denuncian que hai persoal traballando cas mesmas máscaras e guantes e que non hai EPIs suficientes.
Entón pregunta, se garante vostede que todos os hospitais galegos están ben suministrados de material, e especialmente de EPIs, para loitar contra o COVID-19? Nós, dende logo, coa información que temos, os hospitais galegos teñen mascarillas, pode haber algunha ruptura de stock, non en mascarilla cirúrxica, que esa estou absolutamente seguro que existen, pode haber algunha ruptura de stock en mascarillas de maior nivel, sobre todo nas zonas de maior complexidade, que entendo que esos stocks se repoñen as horas, se non é as medias horas que se produce esa ruptura de stocks. Nos hospitais estamos servindo o que nos piden, porque desde fai semanas temos material suficiente para servir o que cada área sanitaria nos pide, lóxicamente de acordo cos protocolos de medicina preventiva que siguen vixentes neste momento, pero non temos constancia, e se tuviéramos, por suposto, teríamos que actuar de que se está producindo un desabastecemento de medios nos hospitais do Servicio Galego de Saúde. O contrario, cada día os hospitais do Servicio Galego de Saúde teñen máis material sanitario para protexer a profesionais e pacientes. El diario.es, vendo a evolución da pandemia en Galicia, cree vostede que poderíamos estar os galegos indo a votar no vindeiro mes de xullo? En verdade é que nin se me pasou pola cabeza pensar sobre ese asunto, porque a evolución da pandemia en Galicia, desde o punto de vista de impacto do momento crítico, do momento agudo, é certo que está declinando e está mellorando, pero acabamos de adoptar unha decisión no Consello de hoxe, 100.000 test para testar a población galega. Acabamos de adoptar unha decisión no día de onte, 30.000 test de doble banda para testar a seguir testando, a profesionais de residencias e de hospitais e de pacientes. Algúns deles será o segundo ou terceiro test. Por exemplo, na residencia de Nigrán en Panxón, que creo que un compañero preguntou fai uns días, antes de levar os maiores a esa residencia, fixemos 3 test a cada maior. Sin embargo, cando chegamos á residencia, ao cabo dunhos días nos deron 2 positivos. Prova evidente de que o período de incubación da enfermedade é superior. Volvemos a testar a residencia de Patos en Nigrán e nos volveron a dar todos negativos. Por tanto, estamos traballando con maior rigor posible. Neste momento as eleccións, como xa non estaban antes de ser desconvocadas, pois agora en plena pandemia volven a non estar na axenda do Goberno de Galicia. ABC, o Defensor do Pobo, respalda a súa proposta de que os nenos saian dos fogares de forma controlada. Recibiron algunha resposta do Goberno neste sentido? Non hai ningunha resposta do Goberno. Certo que hai distintas sensibilidades, hai distintos profesionais que son consultados, algúns se mostran partidarios, outros se mostran menos partidarios. Todos, en todo caso, están preocupados pola situación dos nenos confinados desde fai un mes e medio, fará o 26 de abril, si non sabemos se o Goberno vai a tomar a decisión de ampliar o estado de alarma, poden chegar a 2 meses confinados, e isto é unha situación para un neno absolutamente, na nosa opinión, crítica. E eu fago simplemente esa reflexión, 2 reflexións. Primeiro, eu estou pedindo e estou sometendo a consideración do Goberno a situación da Galicia, non a situación de ningunha outra comunidade autónoma, porque non é a miña competencia, nin a miña responsabilidade. E a situación de Galicia, nós pensamos que esa medida é unha medida razonable. E segundo, facemos a segunda reflexión. A resposta dos nenos e dos pais, das nais, durante todo este tempo de confinamento foi exemplar. Por que dudamos de que non siga sendo exemplar polo feito de que se deixe de forma esporádica durante un tempo limitado e con todas as limitacións que podan sair da man dos seus pais á rúa? Si na casa están sendo exemplares, por que non van a ser exemplares na rúa, nese pequeno paseo, nese pequeno contacto co aire libre? Si estamos confiando nos pais, nas nais galegas e nos nenos galegos, por que non podemos confiar e seguir confiando
nesos nenos que están sendo exemplares na casa, por que non poden ser exemplares se salen durante un anaco de tempo á rúa? Esa é unha cuestión que me parece bastante razonable plantexarse. En todo caso, Galicia sempre vai estar a disposición do Goberno Central nas decisións de confinamento que adopten, sempre vamos a estar a disposición dos epidemiólogos, dos pediatras, das responsables de medicina preventiva, en definitiva, de todos o persoal sanitario. Pero, como se ve, hai persoal sanitario que entende a proposta que fixemos, neste caso en Aragón e en Galicia, non sei se hai outras comunidades que tamén a están facendo. Moi ben, moitísimas gracias a todos.